A deputada de Igualdade Soledad Agra e a alcaldesa María Lago foron as encargadas de inaugurar esta exposición, que baixo o título Ruando, un percorrido pola memoria das mulleres que construíron muros, intenta visibilizar a historia local, contada cun enfoque de xénero, a través das voces e as experiencias propias de varias mulleres da vila. Ruando pretende persoalizar no nome destas mulleres toda a historia da nosa vila e do noso concello. Mulleres do día a día, sinxelas, en moitos casos anónimas, as que se lle agochou a súa historia e que mantiveron a historia do noso concello. Di moitas veces a nosa técnico de turismo, e voume permitir copiarlle a frase, que Muros era un matriarcado e Muros era un matriarcado e sigue sendo. Na sociedade na que vivíamos, na que os homes tantas veces estaban ausentes, erades vós quenes mantiñades a casa, quenes sacabades adiante o traballo e quenes con unha man traballabades, arabades, cosíades ou cocíades e coa outra coidabades dos nenos e dos maiores. Nos vídeos eu tomeime a liberdade de ver os vídeos antes de presentalos, contades maravillas. E eu, que teño a sorte e o orgullo de coñecer directamente a moitas de vós, quedome tamén co que non contáchedes no vídeo. Pecáchedes, e permitídeme que vos lo diga, de modestia. Fouchedes demasiado modestas. Parece que non chegades a creer vos o grandes que sodes. E eu hoxe quero vos dicir, sodes enormes, todas. Ninguén dos que estamos aquí seríamos hoxe o que somos sin os pasos que vos dechedes antes. En Muros presumimos moitas veces de que as mulleres chegamos á política e a cousa máis normal do mundo a día de hoxe ver unha muller alcaldesa, non o era fai 20 anos, hoxe todos temos asumido este traballo. Pero non o teríamos feito se detrás non estivesedes vós abríndonos camiño. Non teríamos chegado á administración se María de Petriña non abrira a primeira porta. Por exemplo, non teríamos, hai 50.000 exemplos, non, que poderíamos poñer. Non me quero alargar moitísimo máis, porque se me poño a falar de vós, igual me boto aquí hora e media, e creo que é moito máis importante que vós nos faledes de vós, e que nos contedes como vivíchedes esta experiencia de ser hoxe protagonistas desta exposición, como foi todo o proceso e que significou tamén para vós que se vos dese este espacio. Para min, nós non vos damos o espacio, vos estades nos regalando a vosa historia e o voso coñecemento. Entre as protagonistas destacan Amelia, María ou Maruxa, mulleres todas elas anónimas que traballaron de costureiras, mariscadoras, na conserva e noutros sectores tradicionalmente feminizados e a miúdo esquecidos, pero de gran importancia de cara a sustentar a economía e a vida comunitaria deste concello. Son moitas vidas, moitos oficios diferentes, pero todos con unha posta en común, que é a dedicación, a paixón, a romper barreiras, en moitos casos en ámbitos nos que realmente pois era moi difícil de traballar desde ese punto de vista e de compaxinar tamén todas as responsabilidades que cada unha de vos tiña na casa, co cal nós simplemente estamos infinitamente agradecidos por todo lo fácil que o puxestes, por todo o fácil que foi facer este proxecto, por todo o fácil que foi, e aparte eu creo que por esas historias que saliron á luz e que a todos, pois, de alguna forma nos emocionou e realmente eu creo que realmente aí é un dos proxectos para nós máis emotivos nos que presentamos, porque realmente creemos que nos levamos sempre un pouco de isto hacia outro lado e realmente é un premio a un traballo dende a empresa que verse premiado un pouco con este tipo de iniciativas e con este tipo de proxectos. Ademais do Concello, a mostra conta tamén co apoio da área de Igualdade da Deputación da Coruña, que veu nela unha fórmula idónea para visibilizar o papel das mulleres cotiás,
que co seu traballo anónimo foron esenciais no desenvolvemento do municipio para chegar ao que é hoxe. Para nós era importante facer unha visibilización do traballo das mulleres, pero non só de mulleres que moitas veces están visibilizadas, pois porque son escritoras, ou son pintoras, ou son a primeira muller que foi estudar, ou unha empresaria. Nos queríamos algo diferente, que era visibilizar o traballo das mulleres moitas veces invisibilizadas, non? Porque é o traballo diario que, como vos ben decides, non se lle dá mérito, é como algo pois, que estaba aí, era o que tiñas que facer e facíalo, sin plantearte en ningún momento que eras unha pioneira, que levabas un cabalo cando outros non o levaban, ou que facías un traballo que antes non fixera outra muller, non? Facíase con esa naturalidade e iso que queríamos conseguir a través desta exposición. A imaxe de mulleres anónimas que foron as que deron vida a un concello, as que crearon a posibilidade do desenvolvemento económico dese concello e que sodes un exemplo do que é calquera outra parte do noso territorio. Territorios rurales nos que as mulleres traballaron tanto no rural como no mar, como na casa, como axudando aos demais, coidando e creando. E iso pódese ver nesta exposición. Unha exposición, ademais, creada para que a xente se sente e fale sobre ela. A mostra instalada na Praza do Concello busca tamén a participación activa de persoas de todas as idades para crear así un lugar inclusivo que fomente o diálogo interxeracional, grazas á montaxe tamén da empresa de deseño Lavao. A exposición poderá visitarse ata finais de novembro.